Da vida de Xosé María. O escritor Xosé María Álvarez Blasquez naceu na vila pontevedresa de Tui o 4 de febreiro de 1915. Con 15 anos empezou a escribir e a publicar poemas en xornais de Pontevedra e Tui e aos 16 principia os seus estudios de Magisterio en Pontevedra, onde funda a revista literaria Cristal, que terá unha duración dun ano. Unha vez rematados os seus estudios, obtén o seu primeiro destino de mestre na Garda e posteriormente é destinado a Tui. Pola súa militancia política foi membro do Partido Galeguista no que tamén militaban Alfonso Castelao e Alexandre Bóveda. Foi desterrado en Coreses, Zamora. Ao remate da Guerra Civil e despois de facer o seu servizo militar no Hospital Militar de San Caetano en Santiago, construíu unha fábrica de ladrillos e de tellas en Nigrán, Pontevedra. Casa no 1945, con María Luisa Cácamo, coa que terá 6 fillos. Durante estes anos, o seu traballo literario é moi grande. Queda finalista do Premio Nadal de Literatura. Estreou 2 obras de teatro. Fundou a librería Monterrey. Foi nomeado membro da Real Academia Galega. Fundou 2 editoriais, Monterrey e Castrelos. Dirixiu as excavacións arqueolóxicas de Vigo. Participou en programas radiofónicos. Escribiu poemas de ti e de min xunto co seu irmán Emilio. Publicou un libro de poemas, Roseira do teu mercé, dedicado á súa filla Colorino, e foille concedido o Premio López Cuevillas da cidade de Lugo. No ano 1966 trasladouse coa súa familia ao Principado de Asturias para traballar como xente de vendas e publicistas. A súa volta a Vigo vai crear 2 coleccións que van ser moi populares, o Mocho Pombal. Dentro da colección O Mocho publica o Catecismo do Labrego, unha das primeiras superventas da literatura galega, e a Pega Rabilonga, un conxunto de relatos da súa propia autoría. En 1979 empeza a vender Edicións Castrelos, adquirida pola editorial Galaxia. En 1980 dirixe, xunto con Cunqueiro, un libro sobre a historia de Vigo, financiado pola Caixa de Aforros Municipal de Vigo. En 1985 e a principios de marzo faleceu no Xeral de Vigo. Polo seu traballo como editor e pola súa defensa de literatura e cultura galegas, a Real Academia dedica o Día das Letras Galegas. Floreciña aventureira, que a millón naceu Corballo nun cruzar de estrelas.
Como andábamos a rir, ventureriña do monte, chamámoste coloriño. Ai, nena, que un fose pasariño louro da túa gaiola. Ao nacer o día, eu faría a estrena da túa ledicia. Ai, quen dera entramos, un tempo sen tempo de 300 anos. Ai, quen dera filla, un gado do freire máis la pasariña. As casas son de cuncha, os barcos de papel, e ti máis eu seremos feito de nacre inxel. Axiña que as botamos, as barcas se asolaban, adiós